xogo consiste en chegar desde a Terra hasta a Lúa, pasando por casillas co malas, boas, Dinamarca e Noruega e malas. Marruecos e Jordania. Tamén hai casillas especiales como Estonia, cara con unha moneda. Se sale cara, subes unha casilla e se toca cruz, baixe a unha. Ola, este xogo consiste en irse movendo polos países. Pódente facer retroceder, como por exemplo Burundi, non te movas do sitio porque hai un golpe de estado. Mali, volve a empezar porque che han matado. Tamén pódente facer adelantar, como por exemplo Suíza, o compañeiro da dereita di o que tes que facer. Ou Canadá, adelanta unha casilla porque a túa casa é preciosa. Tamén hai regulares, como España e Islandia. Tamén hai casillas trampas, cárcere, quedaste sen tirar até que todos os xogadores pasen por Francia. Morte, volves a empezar. Mariposa, volve ata a seguinte trampa. Este xogo remata ata que chegues á meta.